Unha nova pelexa na zona do Inferniño deixa fartos e atemorizados os veciños deste barrio de Ferrol. A última aconteceu este pasado venres a plena luz do día e ante unha morea de testemuñas. As investigacións apuntan que a pelexa pode ter orixe nunha disputa por motivos sentimentais. Os veciños piden máis presenza policial, aseguran que estas liortas son habituais e que evitan pasar por algunhas zonas deste barrio e que tampouco poden facer uso do parque infantil. Ali estivo a nosa compañeira María. Dous mozos a puñada limpa ante a atenta mirada de decenas de testemuñas. Mentras algúns intentan separalos, eles quedan mesmo sen zapatos. É a última das múltiples pelexas que se teñen dado aquí, neste barrio do Inferniño, en Ferrol. As imaxes xa correron como a pólvora nas redes sociais ante a incredulidade dos veciños que seguen sorprendidos ante este aumento da inseguridade na zona. Non sabes cando che van a dar un pau a quitarche o bolso, todos os pequenos que veñen teñense que ir daqui, porque non é máis que peleas, todas, que eu non son racista, pero a xente toda que ven é de fora e daqui tamén, aquí tamén temos bastante noso, moi mal, e naide lle interesa poñer freno a nada. A mí me parece sobre todo que hacía falta de vez en cuando algún policía como había antes. Por la mañana por aquí, esto non das pasado. Por qué? Delincuentes e pelexas que hai. Usted síntese inseguro cando ven por aquí? Ten medo? Claro que teño medo. Parecese que foi unha liorta entre dous cativos por cuestións persoais. O que pasa é que hoxe xa se sabe. Temos... Hola, ¿qué tal? No, yo vengo a hablar contigo. No pasa nada, No. ¿Por qué venís aquí a grabar al barrio? Vosotros os ponís a hablar, ¿me entiendes? Y después viene la policía. Mira. Nosotros hacemos dinero aquí. Somos asociación de vecinos. Momento de tensión agora, non? Hai un pouco de... Non sei quen é, sinceramente. Outro sí que conoce que está por aquí, pero o neno non sei que é. Suelen ser as persoas que dan máis problemas. Sí, claro, xa o viches. O tema do Inferniño tivemos un dispositivo bastante importante durante meses con presencia policial nas zonas onde os veciños nos decían que había máis problemática. Funcionou moi ben, deixaron de haber problemas, algún problema puntual, parece que agora mesmo volve a haber algún tipo de problemática entre xente que de aquí, de nacionalidade española, aínda que teñan pais que no seu momento viñeron de fora, pero normalmente as peleas son entre xente local. En que consisten eses dispositivos? Pois basicamente que haxa máis presencia policial, máis policía de barrio, baixanse dos coches e van ata a zona de Portanova. Hai unhas escaleiras ali onde suelen xuntarse os xoves e tamén hai uns baños que clausuramos provisionalmente para que non haya non haya sitios escuros onde poida haber un pouco de trapicheo ou algo de prostitución, que era do que se queixaban os veciños. A pelexa do outro día foi entre dous chavales que se pelexaban por unha moza, con lo cal pois moitas veces creemos que por tema de trapicheo e non, son problemas máis normales.